coa pureza de Santa Valla e coa fortaleza do espírito de San Cibrán, coa alma branca e pura de Santa Valla e coa loita incansable de San Cibrán pola verdade. Pedímosche que acollas o noso corazón chamado a ser sinxelo e puro como a vida de Santa Valla e acollas tamén a búsqueda pola verdade, a autenticidade na vida que nos, como San Cibrán, debemos buscar sempre. Por Jesucristo, noso Señor. Presente en la vida, fiarme de ti sin temer. Andar cuando frío camino, vibrar o sentirte falar. Tomar o teu pan e o teu viño. Ah!